Bueno, estamos aquí con Antonio de Casa Loncho, Albergue Loncho, en Olveiroa. E, bueno, non estamos para que nos fale do seu albergue agora, senón para que nos conte historias do camiño, como era o camiño en Olveiroa fai pues, 30, 40 anos, antes deste boom, que Olveiroa era un dos puntos clave da continuación de Santiago a Fisterra. Antonio, que nos podes continuar contar do Bueno, camiño? eu podo vos contar un pouco o que era antiguamente isto. Isto era un camiño de lamas, de barro. A xente aquí diante da miña porta precisamente había un fango aí no inverno que casi non se podía pasar, daba xa la mava agua pola rodilla, que aquí a xente era casi imposible pasar. Bueno, Que afluencia viña de peregrinos? nada, tres, catro personas que eu recordo porque incluso lle dábamos aquí de dormir. Aquí tiñamos o que era o pallal, aí puñemos, bueno, deixámonos dormir no pallal, na erva seca daquele momento. Sí, non Que tiña unha, digamos, unha visión deles nada, moi no, positiva. nada, non tiñamos, justamente, non tiñamos, nos parecíamos que non era, que eran moi nantes. Xente moi amable, eso sí, sempre foron e siguen sendo, non? Siguen sendo, eu penso que tanto o peregrino de antes e o peregrino de agora, pois ao mellor non se diferencian moito no tema de amables e de boa xente, non? E E vin, donde, por exemplo, donde dormían, donde comían, donde pois se mira, lavaban, donde se non, atendían, porque xa xente antes non había os bares. había algún bar. Eu penso que debíanse lavar no río e tal, non había duchas, non había nada, non había aquí pensións, non había. Entonces nós deixábamos dormir aí, pero eu penso duchar nunca se ducharon na nosa casa, tampouco tiñamos ducha. Entonces sí, comían con nós, comían con nós. E ofrecías vos de comer, Sí, comían. dábamos de comer. Realmente, oye, na nosa casa, nas casas de todos os aldeaban, sempre había uns ovos, había unhas patatas ao mellor se viña o pescadeiro por aí ofrecías un pescado unhas patatas uns ovos. Bueno, o mismo que comías vos, Precisamente, por o exemplo. mesmo comíamos, justamente, comían con nós e logo pola mañás viñan, desayunaban, dámoslle un café con leite e un pan mollar e punto, e marchaban por aí correndo. Non lle cobrábamos Todo nada, iso era boa era voluntade. todo gratuito, dábamoslle como se fueran, bueno, unha persona que antiguamente pois viñan xa xente a pedir e tal, pois dámoslle unha cousa parecida, era a mesma cousa, non? Que aquí na nosa casa se ten dormido incluso pobres que viñan de vez en cando, camiñando, tiñan as súas casas de parada habitualmente, onde lle dábamos algo, bueno, agradecíanolo, pero tampouco nós non lle cobrábamos nada, eles nada. Incluso, bueno, algunhas veces teño recordado que uns chicos que viñeron que nos deixaran un pequeno obsequio. Si, eles traían algo, bueno, aquí mira, por favor, quedarnos con isto que é un detallito que temos. En agradecemento pola atención. Exactamente. Pero bueno, e logo despois, aquí xa fui quedando, que isto, cando se fixeron as casas estas, cando ven a parcelaria, entonces as casas se fixeron, a xente se marchou do pueblo, e abandonou as casas do pueblo, fui facer casas a parcela que tiña exactamente, parcela grande, claro. ao lado da cartera e tal. Entonces se quedou unha casa aquí no pueblo, quedou unha casa abandonada, cerraron, eles marcharon e foron a vivir a casa nova, entonces deixaron a casa aquí. Entonces a casa todavía estaba bastante ben, quedou cas camas vellas, pero compraron todo novo, lógicamente, quedou cas camas vellas, quedou como estaba, e deixabanlle xa, abríanlle a porta, iban ali, bueno, o señor iba con eles, abríanlle a porta. Digamos que ese é o origen do primeiro albergue aquí en Olveiroa. Exactamente, susto foi eso. A casa dun particular, que deixou de utilizar varios anos, estuvo eso, varios anos, pero quero dicir, bueno, ao mellor, non sei, 10 personas ao ano, non sei se chegaría a verlas nunca. Antes do albergue público do Leco de Xunta, pois non houbo nunca, que digamos que era moi contado. Moi pouquiña cousa que había. Os camiños eran terribles, vamos. De onde viña esa xente? Non sei se te recordas de onde viña, aí de que sí que país? xa... Eran de aquí de España eran españoles. Eran españoles, os que viñan por aquí eran españoles. Era xente xove, maior ou... Xente de mediana edad. Sí, xente de 40 anos,
30 e pico anos, 40 e pico anos, era o máximo que viñan, non, eran xente xoven a maioría. E algunha anécdota que te recordes de algún peregrino que te chamara a atención cando... Non, pois xa che digo, non, Hoxe isto... en día, bueno, temos a parte peregrina e a parte turista. Turista, sí, hoxe en día hai 50.000 detalles, porque hoxe en día venche a xente, venche en plan de todo, non? Venche en plan de gastronomía, venche en plan de ver o paisaje que temos, lógicamente. Entonces, por encima, pois outros veñen en plan de buscarse compañeira no camiño, buscarse amistades, bueno, o sea, aquí hai de todo, non? Naqueles momentos esta xente viña, eu penso que viña, algúns viñan conocíanse no camiño e viñan, eu aquí recordo que viñan unha parexa que se conoceron no camiño, que se conoceron no camiño, os chavales que se conoceron no camiño. Iban facendo o camiño xuntos. Exacto, pois iban facendo o camiño xuntos e punto, dormían, o sea, dormían aí na erva seca e para de contar. Sí, era peregrinos, era ir á aventura, claro. Hoxe en día é máis fácil. Que influencia tivo o camiño na evolución, por exemplo, do Olveiroa e outras vilas cercanas aquí ao Olveiroa? Home, eu supoño, penso que o camiño ahora mismo, se non lo quitan, Olveiroa estaríamos mortos. Non é que seamos moitos que vivamos no camiño, pero somos bastantes xente que estamos no camiño, e xente que estamos dando traballo a outra xente. Bueno, nós na casa somos 10 personas traballando anualmente, ahora non, porque ahora somos nada, este ano é un ano moi atípico, non? Pero bueno, diferente. Non é un negocio que son 10. Mira, que somos, é unha aldea que somos 102 personas, non? Pero creo que aquí estamos, home, non sei, pero de fora, digamos, xa non os que somos de aquí, que non estaríamos aquí posiblemente. Sí, estaríamos tamén... Exactamente, estaríamos emigrados en outra parte ou tal, non? Pero, ahora mismo, aparte dos que somos de aquí, hai unhas 15 ou 20 personas traballando aparte a xente que traballa aparte do que nós facemos, é dicir, do que nós tan pronto salimos, terminamos o ano, pois todo o mundo empezamos con obras, a facer algo diferente, chamamos ao carpinteiro, chamamos ao albañil, chamamos ao electricista, chamamos ao butonero, chamamos ao pintor. Claro que é unha cadena que sin isto, Olveiroa estaríamos mortos. Restauración, comidas, o que os proveedores e todo isto. Se te das conta aquí, se non é o camiño, o que vimos, a xente que está aquí, a maioría son xente jubilada, xa. A xente que estemos na casa son xente que está cobrando unha pensión, bueno, a mellor ten uns netos con el, pouco máis, porque ademais son casi todos jubilados. Aquí era unha zona gandeira, agora, aparte de que éramos moi pequenos, minifundistas prácticamente, agora creo que hai unha gandería pequena, nada máis. O camiño cambiou de 10 personas que dicías ti, cantos anos? Habrá 30, 40 anos, polo menos? Sí, máis, sí, 40 anos, 40 e pico anos. De 10 personas ao ano, bueno, tamén daquela non se loaba contabilidade, pero... Non, absoluto, pasaba, e o que quedaba aquí, porque tampouco non quedarían todos aquí, digo eu, pero bueno, as personas 8 ou menos, vamos, que tampouco... Os que veñen agora, que son centos ao día na temporada... Pois sí, centos ao día aquí este ano, se non houbera este problema, pois este ano, dos máis anos tamén, hai 200 e pico personas dormindo aquí no pobo. Así que imagínate, cantidad de... Aí se ve a evolución clara, a influencia do camiño. Exacto, desde que nos empezamos no ano 2010, hasta ahora, pois unha evolución impresionante, é dicir, naquele momento nos empezamos aquí con 5 habitacións, que tiñamos unha que tiñamos un pouquiño máis de camas, que tiñamos 4 camas, 10, 12 personas, cando hoxe temos capacidade para casi 100 personas, nós, aquí. Que foi unha evolución exponencial. En pouco tempo isto evolucionou unha verdadeira... As previsións de futuro, o camiño ten un potencial. Eu penso que, isto non para, esperemos que, sabes, que todo aquí vai aumentando tamén a oferta. Si, outros negocios. Exactamente, van aumentando, e a xente non estamos, é dicir, casi non se nota a diferencia que empecen uns
e nos demais vamos tendo casi a mesma É xente. complementario para todos. Que axuda a ser, exactamente, canto máis Os servicios ofertaba, fan falta máis xente porque pode virnos habendo tamén, demanda, exactamente. máis xente pode vir, Sí, claro. que senón sería aquí temos cantidad de veces que temos mandado xente fora daqui do pueblo, que non había Que non coñen. de dormir, non había que unha demanda moi grande. que vai habendo máis ofertas, pois a xente vaise quedando máis no pobo.